¡Tutatis! ¡Alabo! Hola, amiguinhos. Soy Luisinho. He venido a presentaros a banda diseñada coa que imos despedir o ano en Espazo Lectura, as actividades lectoras. Temos Asteris e Obelix en Italia, un cómic fantástico. As personaxes de toda a vida de Delfi Gostini, que neste último número, xa co guión de Ferri e o debuxo de Conrad, non nos fan botar nada en falta os autores orixinais. Aprendermos mogollón con Asteris, viaxando polo mundo, neste caso por Italia, e atopando as personaxes agachadas, e disfrutaremos como a todos, galos, lectores, na Casa da Lectura, este sábado 16, ás 12 da mañá, e logo despediremos o ano lector. Xuntádevos e vide connosco. ¡Hasta logo, por tutatis!